A Xunta abriu este venres 8 de xuño o prazo de solicitude das dúas liñas novas de axudas para poñer en marcha o programa Laboratorios Cooperativos no Rural. O motor destas axudas sería impulsar a creación de novas cooperativas ou sociedades laborais e desta forma darlle un pulo á economía social, un sector que conta con máis de 7.000 entidades e 320.000 persoas. O obxectivo último é a xeración de riqueza e o mantemento ou incorporación de poboación no ámbito rural. O Diario Oficial de Galicia vén de publicar a convocatoria desta iniciativa, na que a Economía e Industria investirá 500.000 euros para o desenvolvemento de 15 laboratorios e a creación dunha quincena de novas empresas ou sociedades laborais. As solicitudes deberán presentarse por separado para cada un dos programas desta orde. Para poñer en marcha os laboratorios, a Administración Autonómica convoca axudas dirixidas aos concellos, mancomunidades de municipios e consorcios locais, asociacións de economía social, colectivos e fundacións que teñan entre os seus fins a promoción do cooperativismo, o emprendemento ou o desenvolvemento económico e empresas privadas para que leven a cabo un programa formativo específico nun concello rural. Previamente terán que identificar novas oportunidades de negocio na zona e seleccionar a persoas desempregadas interesadas en emprender nesas actividades. Doutra banda, financiará con ata 22.000 euros por solicitude ás cooperativas ou sociedades laborais de nova creación constituídas no laboratorio. Estas axudas cubrirán o 80% dos gastos de constitución da empresa e de funcionamento durante o primeiro ano. Tamén se prevén anticipos de ata o 80%. O prazo de solicitude finalizará o 1 de outubro.